Catamaráns que volveran a sucar as augas do río Sile e do Miño. O esplendor dun patrimonio natural único que volverá a brillar a partir do vindeiro sábado 13 de xuño, data na que a Deputación de Lugo retomará as súas rutas fluviais pola Ribeira Sacra. Imos reactivar o encargo á empresa pública Traxa para a prestación do servicio de rutas fluviais en catamarán pola Ribeira Sacra, tanto no embalse de Peares, que parte de Belesar, como no embalse, no encoro, de Santo Estevo de Ribas de Sil, que parte de Ponte do Sil, no concello de Monforte de Lemos. Embarcacións xa preparadas con todas as medidas de seguridade posibles para retomar as súas viaxes ata fin de ano. Estas rutas en catamarán empezan a funcionar casi de inmediato, concretamente o próximo sábado, día 13, sen fin de semana de mediado de mes, xa habrá viaxes pola Ribeira Sacra, e este encargo, como saben, fixémoslo a Traxa, permítenos continuar con el ata finais de ano. O curso dun novo escenario que mira cara ao futuro coas máximas garantías implantando unha serie de medidas seguindo as directrices pautadas polas autoridades sanitarias. Unha delas será reducir o aforo das embarcacións ao 50% de forma inicial e iremos adaptando esta medida e outras seguindo as disposicións que vayan pautando as autoridades sanitarias. A diferencia doutros anos, os dous catamaráns do embarcadoiro da Ponte do Sil non sairán á vez. Horarios máis flexibles que abrirán o abanico de franxas horarias. Vamos a modificar tamén os horarios das viaxes, prevendo saídas espaciadas no tempo para minimizar o número de persoas que van a estar simultaneamente nos embarcadoiros. En ese sentido, establecemos un novo cadro de horarios e capacidade. Novas horas para os vindeiros meses e novos números de prazas para as embarcacións que partirán dende Ponte do Sil e dende Belesar. Tamén se extremarán as medidas de hixiene con paneis informativos, ademais de priorizar a reserva das viaxes mediante a web, os pagos con tarxeta bancaria e a descarga de información turística con códigos QR, entre outras medidas. Para o persoal que vai a traballar neste servicio, tamén se poñen en marcha protocolos en materia de prevención e riscos laborais con formación específica para a nova situación. E tanto as instalacións, é dicir, o embarcadoiro e as embarcacións van a ser debidamente desinfectadas entre viaxe e viaxe con produtos autorizados polo Ministerio de Sanidade. Dende o Goberno provincial quixeron agradecer a confianza das persoas que con anterioridade reservaron as súas prazas, flexibilizando as condicións de cambio de data ou cancelación e devolvendo neste caso o importe do billete. Rutas fluviais pola Ribeira Sacra que regresan para axudar a fortalecer a imaxe da nosa provincia. Coa posta en marcha deste servicio de novo, as persoas que tiñan efectuada a súa reserva e tiñan pendiente fixar unha data poden facelo sabendo xa que estaremos en funcionamento ata finais de ano. E o que queremos tamén dende a área de turismo é agradecerlles a todas esas persoas que fixeron reserva nas rutas fluviais en catamarán pola Ribeira Sacra a confianza depositada neste servicio. Un obxectivo prioritario para o Goberno provincial. Que a posta en marcha deste servicio é unha moi boa noticia para o sector hosteleiro, para o sector turístico en xeral, para o comercio da Ribeira Sacra, pero tamén do conxunto da provincia de Lugo, porque axudará a reactivar a actividade e, por tanto, a reactivar a economía superada a etapa máis dura da pandemia. Todos os interesados en vivir unha experiencia incomparable xa poden consultar toda a información así como reservar os billetes na páxina web da Área de Turismo da Deputación.